Fai 22 anos que soaron por primeira vez as gaitas en Penatrevinca, como saudo ou alerta a todas as montañas galegas dende a cima de Galicia. Cando aqueles rapaces entonaron esa marcha procesional do antigo reino de Galicia en Penatrevinca, foi de poñer a carne de galiña, os pelos de punta, porque resoaba como un verdadeiro, como unha, non como unha festa en donde se toman empanadas e andoras e chourizos, non, como un homenaxe á montaña. Parecía, francamente, como decilo, como un ritual. Ademais de celebrar esta aperta, decidiron instituir o Día da Montaña Galega como recoñecemento á natureza. Outro dos obxectivos é pedir unha maior protección a este espazo excepcional. Este ano contarán con Sebastián Álvaro, que dará unhas palabras. Estamos aquí, e sobre todo, para reivindicar sempre o teito de Galicia. O teito de Galicia é Penatrevinca. A montaña máis importante de Galicia está no noso concello, é a montaña que convidamos a todo o mundo a defender e a soster para que quen veña a disfrutala vexa, como decía o delegado, todos os animales, toda esa naturaleza rica e variada que temos. Pero tamén estamos aquí para presentar este programa que fixemos, como decía él, como decía Cholo, con Sebastián Abrolomba, que é un referente absoluto do Alfredo Imposible, que vai xa estar o sábado nunhas xornadas que vamos a facer, que comenzan o sábado ás 10:30. O custe da xornada do sábado é de 20 euros e a do domingo de 5 euros. E poden inscribirse a través da Oficina de Turismo de Abeiga ou no correo turismo@abeiga.gal.